nada, benvidas a esta nova sesión de tecnoloxía e creación. Vei que estábamos aquí botando unhas risas para distendir un pouco así a tarde, que xa sei que, bueno, tedes moito traballo, pero bueno, ahora imos iniciar esta sesión con Marga López Periago. Hola Marga, boa tarde. Hola, ¿qué tal a todas y a todos? Conectamos en directo con Sobe, ¿verdade? No, con cervo. Ah, con Cervo, eu xa che poñía en Sobe, pues en Cervo, moi ben. Muy bien. Pois Margarita é licenciada en Ciencias Físicas, é unha profe que dá clase de electrónica aplicada e domótica en FP. Ela é unha docente moi activa no IES no que está ahora, no IES Berdouro de Burela, onde colabora con moitísimas iniciativas relacionadas ca tecnoloxía e ca ciencia. Eu coñecín a Marga nun contexto moi diferente do, digamos, do educativo, porque coñecina nunha reunión así informal de unha asociación maker que seguramente coñecedes, que é a Asociación Bricolabs de A Coruña. Entón, dende o primeiro, eu quedei enganchada polo seu tratamento dos feltros, das cousas que ela facía e os compoñentes electrónicos, e sempre tiña unha perspectiva de creación artística e de facer un produto diferente, pero sempre engadía técnicas tradicionais, que eran un pouco o que me cautivaba do seu facer. Logo coñecín a súa faceta de cultivadora de fungos, o famoso SCOBY, esa cousa que vedes cando fixen a propaganda e que parecía como un trapo, pero non é un trapo, sabedes, é un organismo vivo e que ela coidaba amorosamente no seu cuarto de baño. E logo coñecín toda a creación de novos materiais que la experimentaba sempre engadindo esa parte de electrónica, esa parte especial que la controla, creando pezas únicas e con un toque sumamente artístico e creativo, pero sempre sen perder ese espírito maker. E bueno, o que me fascinou de Marga era a súa mochila, porque ademais de levar todas as cousas que levamos todas as mulleres, un ordenador e todas esas cousas, ademais ela levaba unha caixa de ferramentas imponente, co polímetro e con un montón de cousas que eu quedaba como dicindo, pero como é o posible que Marga leve tantas cousas? E sí, Marga levaba e ademais ensinaba todos os produtos que ela facía. Polo tanto, vai a ser unha sesión sumamente maker, porque ela é unha verdadeira maker, e vai nos ensinar moitísimas cousas que a verdade os van a ter fascinados e mirando para a pantalla. Entón, xa non me enrollo máis e dou paso a Marga. Adiante, grazas Marga. De nada, Conchi. Bueno, primeiro dar as gracias a Conchi por meterme en estas xornadas con xente tan guai como Patricia, como Luz ou como Nuria, non? Coñezo as tres e me parece, bueno, unha pasada estar no mesmo grupo e que tiveres esa deferencia conmigo. Unha cousa que eu quería así, eu creo que puntualizar sobre o que dixo Conchi é que a mí o que me gusta é facer cousas bonitas. E moitas veces, cando eu, bueno, estou con moitos makers e, bueno, teño moito contacto con eles, e a mí sempre me digo, é que a mí o que faz é que queixa tan bonita, o que... cerdar ese toque de cousas bonitas, non? Eu creo que son un pouco ao revés do... De xente que dos maker tradicional, porque eu son moi técnica, é dicir, eu teño un bagaxe electrónico que importante polo meu traballo e polos meus estudios. E entón a min o que me tira é facer as cousas bonitas, non técnicamente moi espectaculares, non? Entón, cando coche falou me de dar esta charleta, pois eu fago moitas cousas, pero unha delas era o da kombucha. Entón, pois vou contar o que decidín era e contarvos un pouco como cheguei eu a kombucha e como sería... Ui, perdón, que teño aquí un problema de gravedad. E entón era como cheguei eu a facer un proceso creativo, non? Dende cero, de cero cero a o que fago agora ou o que facía descubrir a kombucha. Entón, vos vou compartir pantalla. Mirad, unha cousa que sí me gustaría é que me interrumpades e preguntedes sobre a marcha. Prefiro que me preguntedes as dúbidas que vos que se vos plantexen agora sobre a marcha. Ben, permitir.
Vale, se che parece como a ver a xente que o mellor poda facelo polo chat, eu vou te chivando, vale? Sí, Sin chiva, problema. chiva. Eso. Bueno, creo que estades vendo, ¿no? Creo que estou segura. Que teño un clon aí. Escoitades e vedes ben, non? Sí? Vale. Bueno, tendes aí os meus contactos, o meu correo, o meu a miña dirección de Telegram e o Twitter. Entón, calquera cousa que querades preguntar ou ir vendo as cousas que vou facendo, pois podedes conectarvos por aí. Entón, como cheguei eu a isto? Pois, tal e como decía Conchi, eu teña certa relación con Bricolabs, me gustaban moito as cousas que estaban facendo, e no ano 2018 fun a Ostend. Non sei se coñecedes esta feira Open Source, que se celebra en Coruña. Bueno, este ano hai un pequeno descanso, pero ese ano, bueno, eu fui a Ostend como espectadora, non? E ali, unha das persoas que expoñían era Cristina Hernández. Cristina Hernández era unha chica que levou a Ostend, pois, aparellos open source de laboratorio, xitadores, unha incubadora, bueno, unha serie de cousas feitas con Arduino. E como parte desa demostración, para explicar o uso da incubadora, pois levaba unha cousa que se chamaba kombucha, da que eu tiña un absoluto descoñecemento, non sabía de que me estaban falando. Cristina, esta chica que vedes aquí, e unha das cousas que presentaba era o uso dese material totalmente descoñecido para min como material para facer téxtil. Vale, entón, bueno, estivemos charlando, eu preguntáballe que era kombucha e explicoume que era un fermentado de té, que para facer a fermentación preparábase un té e se engadía unha simbiose de fermentos, un fermento de lévedos e bacterias, que o que facía era que o té fermentara e aparecía como un disco xelatinoso encima, que era o que a mí me interesaba para facer estes materiais, non? Entón, dicen, bueno, a min gustame de sempre, son moi costuritas e me gusta coser e así, e dicen, e isto para coser e tal, oh, non hai problema e tal, pero está moi ben porque se pega. O sea, ti colles deste material dúas planchas cando aínda non está seco, e queda completamente pegado. E entón, eu empecé a pensar, jo, queda pegado, queda pegado. E se si meto electrónica dentro e me queda pegado, o sea, unha especie de PCB de circuito impreso, pero orgánico, sería magnífico, non? E entón, aí foi cando apareceu isto, o SAF. Eu non sei se sabedes o que é o SAF, e seguro que Conchi o sabe. Entón, o SAF é o síndrome de ansia viva. O sea, non podía vivir sin facer isto. Entón, empecéi a buscar como conseguir a miña kombucha. Entón, Google, comprar kombucha, conseguir kombucha, como unha loca, e busca, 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 busca. E, bueno, me explicaba, bueno, en moitísimos vídeos en internet de como se prepara un té kombucha. Vouno facer hoxe, teño para facer aquí, que vexades como se fai. E o problema é que ti, igual que cando fas, se fixechedes algunha vez kéfir, ou yogur, ou queixo, é necesario ter o arranque do fermento. É dicir, ti preparas un té, pero necesitas arrancar o fermento e o arranque do fermento é co scooby. Vale? Isto é o scooby. Entón, o scooby é como un disco xelatinoso que é simplemente unha simbiose de bacterias e lévedos, de aí ven o nome. Fíxome gracia porque isto, antiguamente a miña mãe decía, ai, o fungo, isto andaba de casa en casa e a xente se pasaba de casa en casa o fungo para facer o seu té. Eu xa, a verdade é que non o coñecía. E falando desto, hai moi pouco, é unha compañeira de plástica do meu instituto díxome, ah, pero si eso pasábamos de casa en casa, pero como xoguetos, era como un tamagotchi. O sea, o pasaban de casa en casa, o compartían, medraba, se morría, non sei que extrañas cousas pasaban, bueno.
Entón, o único problema que ides atopar se queredes facer isto é atopar o scoop inicial, é dicir, o que vos vai permitir facer o primeiro fermento. Ben, como conseguín eu isto? Pois costoume un par de meses, me parece. Lendo en internet sobre o té kombucha, porque a xente o que fai el beber ese fermentado de té, pois aparecía moitas veces relacionado con xente que facía yoga ou grupos de autoconsumo, e entón eu teño unha amiga que é profesora de yoga e chamei na Nuria. Non terás alguén por aí que beba kombucha e que me poda donar un pouco? E a semana teña esos discos. Estos foron os meus primeiros discos de Scooby. Vale. Unha vez que xa teña o Scooby, que é ese único problema que podedes atopar, é preparalo. Entón se prepara con té, con azucre e auga. Si ledes por internet como se prepara o té kombucha, bueno, aí eu non o bebo, por exemplo. Eu levo a fermentación hasta o extremo e entón non o bebo. Entón, ni ando con... Eu o fago... Di, si o fas en plástico, morre, no. Eu o fago en plástico. Si usas auga da villa, pois fatal. Eu o fago con auga da villa e té. Empecé a facelo con tés que a xente bebe, compra moito té que despois non bebe, e entón empezou a xente a darme té por todas partes. Co té que atopei por aí. Entón fixen un té, engades a kombucha, e este é o meu primeiro té kombucha. O fixen o 16 de febreiro de 2019. Se vos fixades, o único que hai aí é un té, o té, e abaixo, non sei se se aprecia na imaxe, aparece un disco de kombucha. Non sei se se ve. Se ve, non? Vale. É que non escoito nada, non sei se... non sei se te escoitades sí, ou non. Sí, é que estamos vale. Todos silenciados, pero sí, sí. Vale. Ben. Entón, ese foi o primeiro que fixen. O sea, a Osden foi en novembro de 2018... Hasta febreiro de 2019 non conseguín o Scooby. E a partir de aí foi criar e criar... Espera, me acabo de dar onde non é. Empecé a criar o Scooby. Entón, botes e botes de té... Bueno, ao principio fixen con un té vermello que me regalaran. O té vermello foi un Scooby bastante oscuro. A mí me parece un Scooby bonito. E o que sí hai que facelo cuberto. Depois vos vou facer un cultivo para que vexades como se inicia, pero o importante é que despois o tapedes con o papel ou con unha servilleta, un trozo de camiseta ou que seña. Porque senón pode ser atacada con fungos, que a veces é boa idea. Eu tive un ataque por fungos unha vez e deume un escubi vermello precioso. Vale, ora esta foto xa ten tempo, pero ora teño un montón. Ben, o aspecto, como vedes, non é moi agradable. O sea, hai xente que isto lle dá un pouco de asquete. E di que parece desde unha placenta hasta luras, bueno, de todo. Pero non é... É máis ben xelatinoso. Despois teño un grande para que vexades como é. Cando seca, temos isto. Eso que estades vendo é esta peza. Bueno, esta foi unha peza fallida. Que dixen, bueno, vou secala así sin nada. E si vedese, pois un material super resistente e o aspecto é moi moi similar ao coiro. É un coiro, pero é unha celulosa. Realmente pois, o que queda cando ti secas o escubi ten un contido en auga enorme, pero cando seca, o que queda é unha celulosa. É unha celulosa bacteriana, pero celulosa. E é super resistente. Pódese planchar, coser e demais. E o que me contaba aquela primeira vez Cristina era que pegaba moi ben. E de feito, non sei se se aprecia aquí, igual na foto vedes mellor da presentación, que hai uns pequenos discos aquí no centro.
Pois pues esos discos eran unos trocitos que tiña por aí, os posei en riba e aí quedaron para pegados para sempre. A mí parecía un material magnífico, o sea, isto é precioso. E empecé a volverme loca aí, que quería facer cousas con el, ¿no? Entón, o primeiro que, o sea, como a miña idea inicial era meter electrónica dentro, pues dixen, bueno, igual, si meto electrónica aquí, isto tan húmedo, igual é unha chapuzada, e nada, simplemente o que fixen foi meter unos LED. Vos vou enseñar primeiro o resultado, porque se vos enseño primeiro a parte inicial, decides, ¡ah, que asco! Entón, vos vou enseñar primeiro o primeiro que fixen, ¿no? Entón, o único que hai aí, que vedes aí, son tres LED metidos en un disco, e no primeiro disco que me deron de Scooby é este. Entón, vos vou explicar con que fixen. Xa melloré algunhas cousas, porque este foi o primeiro, entón, cousas que fixen neste caso, agora non as fago igual, ¿eh? Entón, aí tendes, arriba de todo, a esquerda, é o Scooby inicial, é dicir, fixen un T, o disco de Scooby medrou, e tiña o que tendes aí arriba. Corteino polo medio, e se vedes na foto máis grande, na que está en fondo azul, aí temos pues, tres resistencias limitadoras, tres LED, e xa, aberto por aí, pecho e que se, seca, e punto. Ides ver casi en todas as fotos o fondo de toalla, fundamental aquí, o Scooby ten unha cantidad de, brutal, de un porcentaxe enorme de auga, e entón sempre hai que estar traballando con un, antes de que seque, con toallas ou con camisetas, ou teño un arsenal de toallas aí, que para traballar con isto. Este foi o primeiro, moi sinxelo. O único que pretendía eu era, si isto o pecho, e con toda esta humedade, acaba secando e sigue funcionando, seguimos adiante. E funcionou. De feito, sigo funcionando. Xa leva varios anos funcionando. O seguinte foi isto, dicer, vale, pois entón, en lugar de ser así nunha esquinita, o que vou facer é cablear. Vou meter cables, ademais vou meter unos LED RGB e ademais lle meto un Arduino para que cambie de colores e tal. E funcionou tamén. E funcionou no tempo. É unha estructura que me permitía meter electrónica, manipular e tela aí ben embuchadita, que funcionaba super ben e ademais era bonito. O sea, a mí me parece unha pasada. Ben, como fixen isto, xa vos lo contarei despois. Bueno, máis adiante, por eso quería contarvos un pouco o proceso creativo. Pois empecé a ver creacións deste señor de aquí, que se non coñecedes, é unha pasada, porque fai soldadura, o que vedes aí, ¿no? Soldadura con arames. E xa, oh, que bonito isto. E dixen, e si compro arames, e fago algo con isto e con kombucha? Porque o problema que tiña coas anteriores é que a kombucha, o Scooby, cando se seca, se deforma moitísimo. Entón, se eu conseguir unha estructura como se fora un, agora non me vai sair a palabra, un bastidor, pois iban a sair cousas máis interesantes, non? E entón, coñecendo este señor e as cousas que facía, dixen, bueno, pois vou empezar a traballar con varilla. Entón, empecé a facer soldaduras en varilla de cobre. Varilla de latón, perdón. Entón, o que facía era unha estructura en varilla de latón, entón, eu, non sei se vos fixades, porque eu son así moi de LED pequechiño. Espera, a ver. A ver, ó, se me fui para atrás. Aí hai un LED, o vedes? É un LED SMD moi pequechiño, soldado ás varillas, para poder alimentar con unha pila de 3 voltios. Con unha pila de botón. E meteido dentro da isto. Que era o que vos decía, mentres que polo bordo vedes un que se arruga e
por aquí donde estaba delimitado polo arame, pois o que fai unha tensa, fai unha función de bastidor e queda unha cousa así como esta. Empecé a facer desto moitos. Marga, perdón, dime. Es unha pregunta. A ver. Mira, di, o Scooby, unha vez sí. introducidos componentes electrónicos, sí. amásase para aplanalo? Eso vou no facer, vos vou explicar como se fai. Vou no facer, para que vexades como se fai. Vale, porque preguntan tamén se si podes pasar un rodillo, o sea, que ti tens que explicarlo todo, vale? Sí, sí. Como eu xa pasei, por eso me lo vou explicar, o sea, vou no facer. Teño aquí todo para facelo, pero que vou ben de tempo, non? Sí, vou facelo diante de vos, porque, vamos a ver, aprendizaxe aquí foi prueba error, prueba error, prueba error, e agora vos vou contar cousas que a mí me funcionaron. Vale, ben, empecé eso, estruturas de peixe, soldar, leds por aquí, leds por alá, preparaba, vamos a ver, aquí sí que requiere unha planificación se faz isto, o sea, tens que ter, unha vez que tes o Scooby xa co grosor que ti queres, ter preparado o que ti queres insertar dentro do Scooby, xa listo, previamente. Vale, entón eu teño aquí, bueno, foron 4 peixes, e aquí teño outro, bueno, é moi sinxelo, non ten moita complicación tampouco, eh? E entón fago isto, vale. Podes ou ben abrir, eu normalmente sí que abro a mitade a plancha. Teño aquí unha, despois vou non facer. Abro a mitade a plancha, toallas, eso sí, moita, moita toalla. O coloco sobre unha toalla, coloco o que vou insertar, electrónica ou o que vos dé a gana, e despois pecho. E despois o que fago é darlle presión. Para mí o que mellor me funcionou é poñer toalla, a peza de Scooby, toalla, unha tabla destas de cortar de cociña, e coloco un caldeiro con auga, para unos 5 kilos ou así, e presión. Que pasa? Que ten tanta auga que só hai que, pois, o principio igual cada 2 horas ou así, ir cambiando aí as toallas por unhas novas e secas. Eu vin xente que, porque depois vos vou contar que isto, hai xente que fai cousas con kombucha, que o seca sobre madeira. A mí, o de secar sobre madeira, di que dá un bo resultado para que non se deforme, pero claro, iso acaba empapado. Supoño que en sitios onde seca rapidamente despois a madeira funcionará. A verdade que non o provei, eh? De coller madeira de balsa e estender o Scooby sobre el, non o sei. Non o fixen nunca, eh? Entón, eso, abro, coloco encima, e outra tela e peso. Bueno, aquí tendes outro, que xa vos digo, é colocar así, pechar, outra capa por encima, peso e a secar. Fixa, espera, vou ir anterior outra vez. Nada, se me obedece. Fixademos, o grosor que ten aí, más ou menos, eu calculo que debe de ter casi 2 centímetros a parte inferior do Scooby, despois van as pezas e outros 2 centímetros a parte superior. A seguinte diapositiva é un secado intermedio, fixademos. Agora perdeu eso que serán, igual nin a cada, nin 4 milímetros. É un secado intermedio. Aí, por exemplo, en estas pezas é cando corto. Aí teño varias xuntas feitas de vez, entón con unha tixeira recortas. É moi similar a cortar un coiro húmedo. Se corta, pero vamos, tampouco é que sea papelito, eh? Hai que darle unhas tixeiras de cociña e cortase ben. E xa, o sea, unha vez seco, é así. Entón é un papel, realmente que aí vai depender un pouco do grosor que lle dedes a kombucha, ¿no? Pero eso é do grosor dun folio, menos que un folio. E entón disipa a luz moitísimo, é super chulo, porque dá unha luz moi bonita, ¿no? Este outro que fixen,
Vale, aquí tedes outro proceso. É moi sinxelo, o único que hai que facer é dúas estruturas, dous polos, os dous polos dunha pila, e intercalar o LED, pois, por exemplo, no, aquí iría o LED, e xa estaría. Non é, por iso quero dizer que tecnolóxicamente non é complexo. Aquí tendes un secado intermedio de un, vedes que o aspecto supercarnoso que ten, fixen, bueno, aí de todo, a toalla famosa. E despois, bueno, unha cousa leva a outra, e como estás impresora 3D, pois empecé a imprimir, esta creo que é xusto, non sei se a vedes, se ve, non? Nada, fixen unhas pezas, nada, con unhas mini PCB pequeniñas para poder colocar os peixes, e usaba unha batería de litio para alimentar, entón tiña así un soporte. Vamos, isto era porque toladas que me dan a min, e tamén fixen outra así para, este era dun filamento fluorescente que comprei sin querer, e tamén metí aquí a batería e podía meter o peixiño aí. Marga, unha pregunta. Preguntan no foro si a kombucha, bueno, es cúbico, porque ti a chamas, pode tinguirse. Sí, ahora vos explico tamén. Perdón, as preguntas, porque esa tamén a teño aí en pendente. Vale, pois pues ven agora. Vale. Vale, bueno, moito por aquí, fixen así colorín. Por exemplo, fixademos a cor que ten este. Este é un Scooby feito con un té vermello moi concentrado, entón se ve esa cor que ten. Ben, aquí sí que paro para unha cousa por si se me olvida. O Scooby seco é como un coiro, e en Galicia o coiro, que lle pasa? Pois se non o gardas ben, acaba como con mofo. Para min, a solución a todos estes problemas de mofo, e aparte que lle dá un acabado precioso, a crema Nivea. A teño por aquí. Crema Nivea, ou similar, pincelito, e lle damos unha pasada, como cando limpamos o calzado. Lle damos con Nivea, porque iso fai que non colla moita humedade e mellora bastante. Como faríamos con uns zapatos ou con un bolso de pele, exactamente igual. A crema Nivea, importante, gran aliada. Bueno, aquí teño máis cousas, bueno, destas fixen un montón, o que me parecían moi chulas. E despois apareceu este señor, que non sei se coñecedes tamén, que é Jiří Prous, que é un da República Checa, e tamén facía moitas cousas con arames e con lez. Vos aconsello que vexades as cousas que fai, porque fai auténticas chuladas. E entre outras cousas, participara creo que nun concurso, facía uns pendentes, e a mí me pareceron fascinantes aquelo, e entón me puxen a facer pendentes, e fixen hoxe un para que o vexades. Entón empecé a facer pendentes. Isto foi Scooby, punto e aparte. Me puxen a facer pendentes, e como vedes, bueno, pois é un arame de 0,8 con un par de leds así bastante pequechiños, e son algo así. Problema que tiñen certa fragilidade, entón empecé a pensar de poder metelos en kombucha. Tiñen un pequeno problema, que claro, aquí a batería, a pila está dentro da estructura de arame. Entón, eu non podía pecharlo todo porque non podería cambiar a batería. Non sei, vamos intentar, o sea, que quería era intentar bordear o arame para ver se eu conseguía facer como un marco, o sea, exactamente igual que cando queres facer un lienzo. E funcionou de maravilla. Vos entendes aquí o proceso, mirade. Aquí está o que eu teña soldado, que era o arame cos diodos LED, por aquí postos, un anaquiño de kombucha, o que comentaba de si se pode apretar, si se pode apretar, o sea, se podemos, sempre é convinte poñer un textil debaixo, unha toalla, camiseta ou demais, textil, e se pode apretar, pasar un pañito por encima e cerrarlle un pouco de forma e tal. Entón eu coloquei a peza por encima, e o único que fixen foi estes bordos pasalos por aquí, o sea, polo que era os lados
do pendente. Non podía poñer isto porque non sei se se entende como vai a batería. Vedes como vai a batería aquí? Teño unha aquí. A ver, é así. Non sei se se ve. E entón, a batería, xa que esta batería igual está acabada, a ver, non facer con calma. Esta batería está acabada. Aí. Entón, a batería vai no medio. Entón, eu o que non podo cubrir esta parte, porque senón non podo quitar a batería de aquí. Podes achegar un pouco máis a cámara. A ver. O que é o montaxe este? É como unha cometa que ten polo outro lado, non sei se se ve, se se aprecia, unha ranura por onde eu meto a batería. Sí, agora entón, sí. A ver, polaridade aquí. E entón as metes no medio, a metes aquí e xa tes o pendente. Vale? Que pasa? Que non podo cubrir esta parte con kombucha, solamente podía cubrir a parte do frente, o sea, o que é o marco exterior e os LED. Porque ademais isto se vos fixades era bastante, o sea, a vista, estos LED molestan bastante, entón poder ter algo que difuminar esa luz e a kombucha é unha campeona difuminando, pois me servía. Entón, nada, con un resto que tiña por aí fixen isto. Teño aquí os pasos intermedios. Mira, de no primeiro, na primeira que tendes arriba, esta de aquí, se ve esa cosa carnosilla e bastante fea. E entón, rodeando os alambres que temos por aquí. Vale? Este é un punto intermedio e aquí, na última, casi, casi seco. Que pasa? Que o ter ese marco va tensando. E este é o resultado. O sea, a kombucha seca, o sea, está completamente pegada a este bordo, completamente, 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 e dispersa moi ben a luz, é moi bonito. Bueno, aquí son outros que fixen. E coa luz, bueno, tendes aquí varios. A calidad das fotos non é moi boa, pero bueno, vedes como dispersa a kombucha a luz. Bueno, pois xa empecé a facer un montón con LEDs que cambian, que parpadean, que cambian de cor. Bueno, aquí aí se poden facer. Non teño moitos porque ao final acabo dando todos, pero quedaba algo así. E despois, fixademos o que son liarnos, non sei se a Conchi lle sona, pero temos un grupo aí que de textil, dos textiles, de meter electrónica, esas cousas, e temos aí un grupo de Telegram, e durante a pandemia apareceu isto, que evidentemente non serve para nada, pero estas persoas plantexaban facer unha mascarilla co escubi da kombucha, que ten unha ventaxe moi grande, que non necesita costuras, é dicir, te podes ir pegando sin ter costuras. A verdade é que, bueno, dixeronme, que te parece, Marga, e tal, e non dixen, bueno, pois vou probar a facer unha lámina finísima e a ver como funciona. E fixen esta lámina, non funcionou, evidentemente, porque o escubi así seco ten o poro super pequeno, o sea, non é respirable. E entón, eso como un tecido para facer mascarillas, aquilo non funcionaba. E aí quedou ese trozo, e un día dixen, jo, pois, o corto e fago un cubo. Está un pouco arrugado porque este pobre trozo estuvo así abandonado, e un día dixen, fago un cubo, e fixen un cubo e lle metí un LED dentro. E fixen isto. Isto é simplemente nada, un LED con unha pila metida dentro dun cubo feito con kombucha. Ben. Despois tamén me tentaron con facer un altavoz, un altofalante con kombucha, que era pois
facer un solenoide, bueno, os que es así, en grandes rasgos, un arrollamento de un arame que despois ten dúas terminais para conectar a unha fonte de son e isto vibrar cerca de un imán, pois producía son. O teño aquí despois vos fago, vos poño a radio para que vexades que se pode escoitar a radio con isto. Este é o primeiro que fixen e funcionou ben. Se vos fixades, un marco ten un arame ao redor que tensa un montón a kombucha cando seca. Puxen o arrollamento aquí, despois puxen outra peza no, que está aquí máis sombreada. Este foi o primeiro intento que fixen. Quedou perfecto, eh? Quizáis un pouco endeble estos cables que depois mellorei, pero se escoitaba moi ben. E isto é o segundo que fixen. Xa o fixen nunha única peza, non hai ese, non lle puxen ese pegote aquí. Entón ten nada, o arrollamento, os dous terminais, que aquí é onde conecto o jack para fonte de son, e se escoita por aquí. Non ten máis. E queredes escoitalo? Supoño que sí. Vou quitar un segundito. Vou deixar de compartir un momento. Vale. Bueno, o teño aquí. A ver se conseguimos que se vexa. Sentindo moito, aquí na Mariña o temos, a Radio Galega ou Radio María. Non hai outra cousa. Entón, intentei buscar algo así un pouco máis interesante. Entón, vamos a ver se se escoita, porque aquí se escoita moi ben, pero non sei a través de... Bueno. A ver. Teño a radio posta, eh? A ver. Espera, vou poñer isto que me fago un pouco de resonancia e que eu xa o escoito. Vede, se quito o imán, o sea, que non sei se se ve. O sea, isto que fai a lámina é simplemente facer a vibración en directo, escoítase ben, eh? É así moi chulo, bueno, os chavales con isto alucinan e os parece bruxería absoluta, cando é exactamente o que usan eles, o sea, non ten ningún secreto, é así. Pois sinto que non os quites máis alto. Pero se escoita algo, non? Sí, guai. Ben. Sí, escoita moi ben. Sí, bueno, a Radio Galega, non hai outra. A ver, que sea casi, despois contesto preguntas e fago. O por aquí. Xa está rematando a presentación, eh? Permitir. Ponme para aquí. Vale. Que é isto? Pois, claro, cando ti empezas a pensar en facer cousas con buche, pois sempre estás lendo tal, e cando Conchi me falou desta presentación, dixen, jo, pois, ui, perdón, teño que irme, perdón, teño que irme pa aquí. Bueno, sigo falando mentras. Pensei, claro, igual para rapaces pequenos pode ser complicado traballar con isto. A ver se agora quere. Traballar con isto, pero sí que decía, pois igual meter follas ou facer como esos herbolarios con flores. E outro día, non sei se coñecedes esta páxina, Instrutables, saía un sistema para quitar toda a parte carnosa das follas e quedar só cos enervaduras. E vos deixei aí o enlace porque me parece unha chulada. É simplemente con leite callado. Con leite callado que lle bota sobre a folla verde, empeza as bacterias do leite a atacar a folla e ao final quedan só as enervaduras. Entón, pois isto, insertalo en kombucha, creo que, vamos, promete, seguro, seguro, seguro.
despois máis cousas. Como todas as cousas na vida, pois a máis xente se lle ocorren estas cousas. Entón, no 2020, atopei, isto é eso, algo posterior a que eu empezara a traballar con kombucha. No 2020 atopei isto. Eran unhas chicas que o que facían, pero pegaban sobre a kombucha, circuitos flexibles e pegados sobre a kombucha. Tamén vos deixo na presentación o enlace. E tamén buscando, este chico intenta isto. Bueno, intenta isto. E a min isto non me convence absolutamente nada. Porque o que fai é o crecemento do Scooby co circuito aquí posto. E isto é superácido. Ahora vos vou comentar paro, porque xa é a última diapositiva, me parece. E isto non sei como lle funcionará esta persona, pero non me parece nada, nada, nada axeitado. Bueno, roupa, podedes ver... o sea, o que máis ides a topar se buscades sobre Scooby é textil. Roupa, facer carteiras, bueno, un montón de cousas así. Hai moitísimo. Vale, acabouse. Vou ben, non? Non teño que correr, sí. Non, non, vas moi ben. Vale. Vale, vale, vale. Bueno, pois dixe de compartir e vos conto. Ben. Primeiro, vou preparar unha kombucha porque eu o fago porque a mí me pasou, dixe. A mí me empezan a contar que se Scooby, que se té, que se azúcar, que se non sei que parece unha cosa moi complicada e entón vou preparar unha. Teño aquí o kit kombuchil. Ben, teño isto para que se pase un desastre. Ben, té, o preparei antes da charla, vale? Cando empezas a pensar medidas, volúmenes, non sei que, eu ao principio me mataba con isto. Eu agora, que se teño 5 bolsas, eu creo que estás aí sin té, pero bueno, máis ou menos a proporción é un té para ti, te preparas un té. Si queredes teñir do que falábades, eu que faría? Eu usaría un té verde. O té verde fai un Scooby máis clarito. Vos vou enseñar un que teño feito con té verde, xa preparado, para que vexades como é. Este é un Scooby feito con té verde. Vese, máis ou menos. A ver que acerco. Vale. Entón é moi clarito. Vim outro día, non hai moito, é curioso que, fíxate, que cando estás facendo algo empezan a aparecer ideas por moitos sitios. Hai un señor brasileiro que traballa con kombucha e vim como lle botaba lixivia. Lle botaba lixivia, lle botaba sosa cáustica, bueno, de todo. Eu creo que non é necesario. Mira, se facedes por experiencia, se facedes o té con té verde, queda bastante claro, é dos máis claritos de todo. E despois, bueno, vou facelo e despois buscando máis cousas. Entón, té, vou non facer con vermello porque non teño outro aquí. Unha bolsita de té, vale? Para preparar a kombucha ten que estar frío. Non podedes meter o Scooby no té quente porque vos cargades o Scooby. O eso dicen, porque eu xa non me creo nada. Eu creo que xa podes facer toda a clase de perrerías porque isto non morre tan fácil. ¿Eh? Vale. Ben, azúcre. Canto a esgalla. Vamos a ver. Eu non bebo Scooby. Pois, ahora non bebo kombucha. A pesar de que din que te fai mortal. O sea, se pedares a ler de kombucha... ten unhas propiedades impresionantes. Eu, a primeira vez que a fixen, proveina. A que sabe? Unha especie de sidra así un pouco forte. O que pasa que eu, xa vos digo, como non bebo e levo a fermentación hasta o extremo, o sea, o teño meses fermentando, non sei, como di a miña irmá, eu vexo eso e vexo lismaniosis. Pois aquí, o sea, beberse isto, bueno.
Eu lle boto sempre o azucre en quente, porque é máis doado de remexer, entón, azucre. Moito! Como non vamos beber, non nos importa diaretes, non nos importan as chichas, todo. O sea, isto é do que se alimenta. Canto máis doce este, máis vai medrar. É lambón, é escudo lambón. Nada, Se vos digo, fago en quente, eu o azucre vou teñer en quente porque así non teño que remexer tanto. A ollo, así, moito. Vale, isto poño por aquí. Bueno, queixo, azúcar branco, non sei que, moreno, azúcar de o primeiro que se vos atope. E tendes que ter unha kombucha anterior. Ben. Vale, entón, isto é o que necesitades. A ver se se ve. É un disco de... Entón, hai que coller un disco. Mirad. Isto é o Scooby. Se ve? É xelatinoso moi finito. Entón, isto é o secreto. Entón, botamos desto. Aí vai, pa dentro. E... Claro, que va a ser difícil que o vexades. Non sei se vos fixades que como aí, como uns xilillos máis oscuros por aí. Ben, isto vos vou describir. Une a vinagre moi forte, moito. Entón é moi importante que a acidez se manteña. Hai que botar un pouco desto aquí. Primeiro, porque parte das bacterias que aparecen e dos lévedos están no líquido. E para manter o pH, pois hai que botar un chorrete. E xa está. Acabamos. Agora, agora se teño todo. Un trozo de camiseta. Sabes, esas camisetas de agardo para cando pinte. Como non vamos a pintar tanto na vida, collemos a camiseta e tapamos e eu sempre lle coloco unha goma. Collo unha goma e o coloco aquí. E xa está, acabouse. E este o teño. Por exemplo, imaginadevos que estades facendo con en primaria. Isto é unha chulada, porque isto, se o facedes, aquí ahora non se ve. Pero se isto o facedes ir na aula e tendes un montón de botecitos así, ides vendo como vai fermentando, como medra, vai saindo aire. Vale, é unha cosa chula, porque vive aí. O sea, estás vendo, podes oler, ver. O sea, te deixa un olor así a vinagradillo e é alcohólico. Quer dizer, isto se deixas moito tempo, sí que ten un certo contido alcohólico, eh? Isto, o sea, tal e como fixen eu, isto non se pode beber sin lavar as mans, sin... O sea, se queredes beber, o sistema é diferente. Entón, medra, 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 e o que ides ver, este é o mesmo. Van aparecendo os discos. Discos de Scooby, ¿vale? Ben, que xa está. Pregunta, ¿e canto tarda? Supoño que todos podes, ¿e canto espero? Pois depende. En verán medra bastante rápido. Quero decir, igual en un mes tendes xa un disco importante. Na miña casa, como foi un frío que pela, tarda moitísimo. Depende. Hai veces que crece moito, crece pouco, non lle gusta moito a luz, dicen. Eu sempre teño un lugar máis ou menos oscuro, pero isto crece que, vamos, non hai de estar problema en ter isto. Vos vou ensinar o que teño eu, que está claro. A ver, algunha pregunta de como se prepara? Se entende, non? Más ou menos. Vale, guai. Dime. Se ti botas Si voto? o líquido Sí. para regular o pH, non? Sí. No Sí. voto final hai que engadir máis auga. Bien a pregunta. Té. Eu vou engadindo té. Okay. O sea, eu... A ver, vale. Si non me den conta, vou de explicarlo ben. Eu cando preparo té, preparo 8 litros de té. Fago 8 litros de té, entón, que quero un novo, como este. Normalmente xa non preparo kombucha nova, eh?
Isto para que vexades como se facía dende cero. O que fago é enchar de teos nos botes. Entón, si tes que volver a botar aquí, aquí botas té azucarado, Vale. frío, vale? Vale, Entón, vas perfecto. alimentando, isto vas criando aquí, vale? Vale, ben. Vos vou ensinar o que teño eu. Claro, cando Mira, pase, perdón. dime. Perdón. Igual é unha pregunta tonta, pero Non se non unha tes nada, pregunta. se queres empezar de cero absoluto e non tes ningunha kombucha feita. Vale, esa é a pregunta número un. Ese é o problema. Ben, o meu consello. A ver, eu te vou contar o que fixen. Primeiro, fui a unha parafarmacia, a un herbolario, e entón aí me vendían a kombucha, o líquido, como un Nescafé. O sea, un bote de polvitos que eu non sei se eso volves a ter kombucha, non o sei, non o sei. Que faría eu? A ver, o sea, peor co que tiven eu para topar o escudo non o ten ninguén, porque vivo no quinto pino e que hai moi pouca poboación. Estou segura que alguén o ten. O sea, pregunta. Si, mira, eu te aconsello sitios onde fagan yoga. Se coñeces alguén que faga yoga ou tal, tipo, de al menos saberás de alguén que eu atopeino así. Non sei se unha vez eche de Skefir. Pois igual, o kéfir parece unha cousa que ninguén toma kéfir e cando queres dices, alguén ten kéfir e sempre aparece alguén que ten kéfir. Entón eu preguntaría, igual en redes sociales, e non sei, acaba aparecendo. E se non, te ves acervo que teño moito. Teño vamos, todo canto queiras. E aparte que é moi bonito, ves a sargadelos e xa está. Mirade. Vos acordades do 16 de 2 do 2019? Pois agora é isto. Vale. Xa queda moi... Entón, claro, isto é o que lle chaman un hotel kombucha. O sea, teño capas e capas, entón, cando necesito, saco, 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 saco. Vale. O sea, o sea, e como este teño moitos botes. Que mola, por exemplo, facer tamaños grandes. Claro, facer tamaños grandes require ter espacio onde ter isto. Eu, por exemplo, na casa da miña avoa teño unha tina así, fixe unha foto outro día porque necesitaba ter un tamaño importante, entón, claro, necesitas ter un espacio onde poder ter eso e que non te odien. Na miña casa isto é o máximo, o sea, me permiten este tamaño replicado, o sea, ter como nove como estes, de aí xa non. Ule a vinagre, o sea, ten certo olor a vinagre, non ule mal, a mí non me desagrada, pero ten un olor a vinagrado porque isto está moi moi fermentado. E pois, por exemplo, cando fagades o cultivo, que é o problema que ten o cultivo en grande, que se te estás cultivando moita superficie, durante a fermentación poden xurdir burbullas. E entón, claro, te poden fastidiar a peza, que é o que me pasou a mí con esta. Esta de aquí, se vos fixades, aquí ten zonas superfinas, en este lado, aquí superfino. E aquí, porque ten un parche, pero aí o que pasou é que fixo, había gas, e entón xa non entra en contacto co té, entón aí xa non medra. Entón, de vez en cando, claro, é mover, eu non sei se xa que se ven burbullas, pero estou movendo, vale? E desmovendo, ta, ta, ta. Onte quitei un de aquí, que é este que vos ensinaba. Vale. Este. Este é súper clarito, mirade. Ni lexivo ni leches. Isto, auga. Auga, cambiamos a auga e queda primeiro olor cero porque mantén o olor bastante rato, eh? O sea, olor, xa vos digo, non ule mal, ule a vinagre. Este ainda ule, leva tres augas. Pero isto, lavades a remollo nun caldeiro varios discos de Scooby e deixa de oler. Non...
Depois, se vamos a ver, se sodes un pouco repugnantiños, pois lle botades un pouco de lexivo. Eu creo que non é necesario. E a distinguir que pasa, canto máis claro, mellor. Entón, eu con que teñen isto? Con colorantes alimentarios, normalmente son con colorantes alimentarios, con calqueira, eu creo que con calqueira pigmento, isto colle, porque isto é como unha esponxa, eh? Unha esponxa. Entón, ben, que fago eu? Entón, imaginaros que teño este disco. Este teño sorte porque vedes que está como en capas. Está como en capas, pero se non se pode cortar colletes un coitelo, vou facer, voume arriscar aquí a tope. Voume arriscar, porque isto bota auga que non... Vale, entón, proceso. Abres, non sei se se ve, sí? Entón, o único que tens que facer é abrir. Se ves que... Hai veces que se abre moi fácil, eh? Mirade que este ten unha capa aquí moi separada, pero se non... Coitelo, é como cortar un filete. O sea, podedes cortar sin medo porque despois pega, eh? Entón eu corto. Vale? Este, esta verdade que está bastante separado. E aquí o que vos dé a gana. Fixaros, isto xa casi está empapado de abaixo, eh? Entón aquí o que sei meter... Buf, ves? Aí é o que me fallou, o que seña. Metemos o que nos dé a gana, unha planta, un circuito, o que seña. Pecho. Esto por encima, e xa vos digo, o que collo en unha tábua de cociña, e collo unha tina, e lle meto un pozo encima. O sea, vamos, nunca se me ocorreu meter a bombona de butano, pero eu creo que sería pasarse. Que pasa? Que isto hai que vixiar. Porque isto empeza a perder auga, pero moitísimo. De feito, vos vou enseñar como está xa. Mira, isto está empapado. O pano este, empapado xa. E entón, o que sí, hai que facerse con toallas, moitas toallas, ir cambiando. É a parte máis laboriosa, eh? O sea, a parte do secado, o principio é, cada pouco... Cambiar. Ahora, se pode apretar. Se pode pasar o rodillo. O sea, se pasades o rodillo mentras está con pano e rodillo, pasad o rodillo por aquí e conseguides a lámina fina. Ese papel, ese último que puxe en el que estaba feito o cubo. Ese papel. Eso é rodillo. Rodillo. E despois, se queredes detalle, tamén, por exemplo, dos pendentes, o que fixen foi con un bastoncillo destes de... con un hisopo, pois, imaginado, vos que eu teño, a ver, que será por alambres, por aquí. A ver, vos vou facer un pouco como fixen cos pendentes. Collen un trozo. A ver se teño por aquí. Teño aquí un estropeado. Entón, das a volta e apretando... O que fago é apretar. Vou xirando e apretando sobre o bordo. Apretando sobre o bordo. E que vas facendo que colla forma. E outra cosa moi chula, eh? Isto mantén a forma do que ti lle metas. O sea, ti podes ter... que sei. Non sei. Un xarrón, un vaso. Que... Si isto secas encima... te queda como a forma, se te, un cunco, me será de vos que eu fago isto. Así, se isto seca, me queda esa forma, duro. O sea, te podes tamén facer formas, facer recipientes... Desculpa, podo facer unha pregunta? Sí. Se podese tamén moldear, é dicir, que medre dentro dun molde? Sí, vamos... Sí, a ver, a forma que vai coller é o do bordo do teu molde. Ahora, que me estás dicindo, boa pregunta. Porque isto que estás a facer se podería traballar como se fai co cartón
co cartón pedra, que facemos láminas en un molde, imos metendo láminas, eso queda duro. Efectivamente, sí. O deixamos secar nese molde para que non, porque non se se encolle despois ao secar. Sí. Que non sei se o secar a forma a perde. O perder auga, ten que encolle. Vamos a ver, encolle. Encolle se deixas ceibe, o sea, se pos un sitio, non é que encolla, que ademais, a ver se teño algún por aquí, que teño moi pouco. É que este está xa moi sobado, pero non, deslavazado, sin forma, O sea, tens que levalo ti. Tens que... O que pasa que é, sobre todo, o principio, é, te imagínate, se faz con cunco, vas dándolle forma, porque aparte moi... Como que coña formita, sabes? Si se estira un pouco, podes poñelo máis fino, facer capitas máis finas... Plaquitas. Plaquitas, así, mira, que te parece? Perdón, que teño aquí a miña filla que está moi interesada. Me parece estupendo, con estas cosas vas facer cosas chulísimas. Mantendo a tua forma, eh? Unha vez que ti o quitas, o que podes facer é como ten tanta auga ao principio, é facer unha parte inicial, e dicir, bueno, pois eu primeiro lle quito bastante líquido, porque fixadevos isto grosso que ten, me vai quedar, o sea, isto que tendes aquí, que era casi 2,5 centímetros, isto queda así, eh? Queda como altavoz. Pues esto es finísimo, te queda una lámina finita. Entonces, al principio, si, quitarle agua. Después, ya os digo, podemos mover, estirar, acoplar a formas. O sea, sí que permite hacer cosas chulas, ¿eh? Así, de ter... Y que tiene alguna, me da un poco de rabia en tela aquí. Que vos iba a gustar, ¿eh? Por ejemplo, hacer tapas. Ti podes ter un recipiente que queda moi chulo de cerámica, entonces podes usar, poñer a kombucha e te queda, pero apretado aí, a tope. Pues, como unha tapa. Porque ademais, claro, a cerámica te absorbe auga. Dame rabia, non te lo aquí, ¿eh? Bueno, si tal, depois vos poño unha foto porque ten unha. Non, non teño ni idea, pero vou facer. É que non sei, sabes o que pasa? Que rollo que flota. É que isto, vamos a ver, o crecemento que ten isto, crece da seguinte forma. Teites o líquido e empeza como unha natilla encima. Unha nata, tal cual. E esa nata empeza a engordar cara abaixo. Entón, que crezca... Pues non o sei, eh? Non o sei. Igual meténdolle por riba algo que lle impida flotar e que vaya tomando a forma, non o sei. Non o teño tan claro, pero está, hai que probar. Haberá que probar. Mira, ao fío desa pregunta hai outra que di: ao medrar non teño claro se medra en círculos ou que cadrou con recipientes cilíndricos. Non. Medra é como unha nata, é como a nata do leite, igual, o sea, faise como unha capa e colle a forma do que ti do recipiente que teñas. Cadrado, non, o que pasa que eu uso normalmente fago en botellas destas de auga grandes ou nunha tina, pero agora como comprei isto, pois vou empezar a facela rectangular. Porque aparte teño ganas de facer a rectangular por moitas razóns, porque, por exemplo, para facer algo similar a un tecido de poder coser e tal, é moito máis cómodo telo así. Pero, fixaros, unha vez que necesitaba unha grande, o fixen nunha botella de auga deitada, porque necesitaba ter máis superficie, e todas as onditas que ten a botella quedaron. Eso que decías ti de usarlo como plantilla, é certo que o bordo, o clavo, o sea, o bordo queda exactamente co perfil do recipiente en que o fagas. Por exemplo, te imagínate que fas un recipiente con forma de estrela, tes estrelas de Scooby. Navidad, es que xa o vexo.
Estrelas de Scooby con leds de... Claro, tipo des... está vendo que tipo des, por exemplo, se me ocurre, facer un molde en unha impresora 3D, facer un perfil e facer que crezca con ese perfil. Eso sí que pode ser interesante facelo. Apuntado. Apuntado. Es otra pregunta. Dice, una vez seco, sí. se vuelve a moldar. Sí. ¿Qué resistencia ten? Ben. ¿Rompe fácilmente? ¿E a temperatura? A ver, igual que un coiro. Eu, por exemplo, as primeiras veces que escoitei falar da kombucha como textil, decían, claro, que isto en Galicia te molles e a roupa, igual que se te veras un abrigo de ante. É moi similar, decir, non recobra a forma esta, o sea, non volve a recobrar este grosor, pero volvese un pouco blando, como uns zapatos mollados, como cando se te mollan os zapatos, exactamente igual, algo máis blandito, pero ten perfecta resistencia. Aguanta perfectamente. Incluso como máis difícil de romper, é máis, como máis carnoso, pero é igual que un coiro mollado. O sea, non recupera o estado inicial da kombucha, non volves a telo deste grosor, porque xa o fixen, vamos. O sea, mollei, porque, ademais, si, a veces si queres pegar un con outro, mollando, humedecendo, si que podes ter dous escubis que xa estén secos e pegalos mollando. Mollas un lado e si pegan, pero non recobras o tamaño inicial, de ninguna forma. Non, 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 non. Que resistencia a temperatura, que tamén preguntaba. E plancha, eu planchei, non serviu de moito. Quero dizer, ai, esperade, que teño como sempre en precario isto. Como me deixaron. Pues non sei se me vai caer, Esperade, que aquí pode haber un cataclismo. Aí. Cando fixen aquela lámina finita, esquecera e estaba toda arrugada, dixen, vase planchando. Admite plancha, pero se o tes arrugado, non se pon lixito, vamos, pero sí que admite plancha, O planchas perfectamente. O fixen experimentalmente. Que pasa, si é moi fino, claro, por exemplo, os pendentes son moi como un papel de liar, prácticamente. E entón aí sí que é frágil. Pero si mantes un grosor así un pouco tal, no, se non te pasas con rodillo ou cos dedos, porque eu traballo moito cos dedos tamén, Vas estirando para darlle forma co dedo, e mirade que isto aguanta cantidad. É unha pasada. Isto é unha pasada de material, E ademais, a min, o que me... Se algo que me encante, poder ter un soporte que ti podes fabricar. Entón, isto é mellor imposible. E co tamaño que te dé a gana, claro. E ademais, por exemplo, en ensino, é que desde nenos pequenos hasta maiores que poden facer aquí cousas superchulas, porque o que vos decía, eu coñecía unha kombucha porque esta chica o que tiña era un bioreactor para facela, o sea, de controlaba con un Arduino a temperatura, non sei que, tiña aí uns calentadores, porque claro, se o faz con... Se non hai moi... En ambiente demasiado frío, medra máis rápido. Entón, esta chica o que facía, no cultivo que facía era pois un control con Arduino de temperatura, incluso tiña un pHímetro metido dentro da kombucha, iba vendo o pH, era moi interesante. O sea, eu creo que unha cousa así para as aulas que dá moito de sí, Depois tuve un ano que pasa que nos pillou con... cando nos pecharon, que coas de lingua española que iban facer unhas publicacións de facer as tapas de un libro, o sea, poder facer as tapas con este material de que cultivaran, que medraran, que se fixeran unha planificación así en tempo para facer as tapas dunha publicación. E eu quero facerme roupa con isto, que pasa que nunca, sempre me lío e nunca teño cantidad suficiente.
Pero ahora sí que estou facendo así en intentar facer con tamaño grande e ver como funciona da roupa, porque eso me parece unha fantasía total. Non creo que se aña moi cómodo, de todas formas. O que sí que se fai moito é carteiras, sabes? Hai xente que fai... Teño visto cadeiras feitas con kombucha. E ahora, o sea, o que comentaba no principio, non? No proceso maker, eu creo que é super importante de lanzas e que despois se vos ocurran miles de cousas. Miles de cousas. E que bucedes, te ver as cousas que se fan con isto que é un pasote. E en roupa hai moita, moita xente que se adica a facer cousas con bucha en textil. Porque se coso moi ben, Teño a máquina de coser aquí, que tamén non creo que proceda, pero coso moi ben, O que sí, por exemplo, nas costuras que te quede así unha cousa medianamente cómoda, o que pasa que como pega, que eso sí que por donde hai que ir, eu creo que si fabricades roupa con kombucha, pégala, non coser. O sea, facer as costuras pegando as superficies que ides coser. E pois agora hai como unha especie de unhas pincitas, o de poñer alfileres xa non se leva, e hai como unhas pincitas pequeniñas que podedes ir poñendo ao longo da kombucha, e por aí quedaría completamente pegado. Se me están ocorrendo cousas sobre a marcha. E as luces son tan bonitas, as lámparas con isto, porque é como un papiro, unha cosa interesante. E poñar, pues animo a poñar follas, poñar leds. Que, xa estades buscando onde comprar o Scooby? Outra pregunta. Sí. Moi rígido, para roupa, non resulta duro. Non é flexible, non? Vamos a ver. Eu con crema, este por exemplo é bastante duro, pero eu creo que sí que se pode conseguir con crema. Este está pelo, non ten ningún tratamento de nada. Pero isto, que lle podemos poñer, lle vou poñer aquí para que vexades. Ademais, eu como odio a crema Nivea e sempre hai un bote, pois é a forma perfecta de desfacerse dela. Aí así hablando, como el cuero, claro. Sí. Para mí é unha cousa moi similar ao cuero, O que pasa é que este chupou moito sol, pero se o hidratas, sí que máis blando, Sí. E aparte que depende tamén do fino que fagas, O sea, hai xente... Depois nos enlaces da presentación que vou compartir con Concho, si buscades en internet, e ides ver que hai moita xente que fai roupa con isto, Sí. Vamos a ver. Exactamente, para modelar encima dun maniquí, ¿no? Vamos a ver, a mí me parece máis, por exemplo, para facer carteiras, este tipo de cousas, sí que funciona moi ben, porque son cousas máis pequenas, porque ten en conta que para conseguir un tecido como isto, tens que ter unha superficie importante, e ademais tens que secala moi ben, porque non a podes deixar. Hai xente, outra cousa que tamén vin é secado con tensores, o sea, amarrar nun bastidor e secalo trasado, porque senón te queda un... O sea, para ter unha peza textil medianamente aceptable que te permita facer algunha roupa, sí. Estaba pensando tamén o que sei, sombreiros, posiblemente tamén estaría moi ben. O sea, cosas mis... na pel, non sei. E me parece máis un rollo exótico que seña así útil. Pero bueno, igual... Hai moita xente facendo agora cousas con isto, Pero para mí o mellor é meter electrónica dentro, con diferencia. Mira, Marga, a cor das despois. A ver, antes. A ver, eu as veces que dinlle cor, yo din a medio secado, pero tampouco experimentei moito con eso, A verdade é que no...
ao principio, si dixen, va, vou poñer cor. É que me gusta así, pero sí que se colorea, eh? De feito, eu creo que teño alguna, por exemplo, esta, mira. Esta de aquí, metínlle cor, eu creo que non me lembro moi ben, non estaba seca, eh? Estaba ainda húmedo. E isto é un colorante alimentario. É un colorante alimentario. Non é nada espectacular. Queda... Sabes o que pasa? Que este, por exemplo, está coloreado con un té moi oscuro. Era que cando tiña tés vermellos destos así moi moi oscurillos e eso... Eu digo que si queres usar cor, sempre té verde, marca máis maluca que haxa, o sea, máis barato que haxa, non ten ninguna diferencia entre un té bo, ou fixen con tés moi bos, porque a xente regalou-me tés de todo, e non hai nun, que eu creo que sai sin té. Eso sempre que digo, vou probar sin té, nunca o fixen sin té, pero igual con unha azucarada tamén queda ben. E xa te digo, hai xente que llevo tal xivia, eh? E sí que se nota moita diferencia. Este xa é moi clarito, este un... Vedes que non ten queixa, isto coa cor que ten. Pero se lle pos lexivia, te queda blanco de todo. No podes botar de aí. E experimento. A verdade que xa te digo, ao principio algunha vez lle botei de color, pero non me gusta así. Non sei. Probaches con infusión. Mira, sempre digo, vou probar sin infusión. Vou probar, ontes tiñen a punto de probar con outras que tiña. Non probei, non. Porque sabes o que pasa? Que cando é preguiza absoluta. Porque me poño a facelo cando estou en extremos e digo, oh, se me está quedando seca, vai morrer a kombucha. E digo, fógote. Oxe prometo que vou facer con outra cousa. Eu quero probar só con zucre, o sea, auga azucarada, sin té, porque eu creo que non hai ninguna razón para que isto non medre en auga azucarada. Se me ocurre, non o sei, eh? A verdade é que eu, os meus coñecementos aquí de crecemento de bacterias, se o té ten algún efecto, non o sei. Porque sí que creo que é importante a acidez, por exemplo, para que non ataque, para que teña unha fermentación así cuidadosa. Que pasa? Que se ti non o bebes... Pero o problema é cando bebes o té. Pero os que queren beber, creo que a fermentación unha semana se separa e creo que se pecha, se fai unha segunda fermentación pechado e ten como burbullas, é unha bebida así. Pero bueno, aí hai que andarse con meis ollos de beberse eso. E o vendan embotellado. E máis, creo que unha empresa, por exemplo, se alguén vive cerca de Noia, non sei se alguén vive cerca de Noia, non hai unha empresa que ten unha fábrica que embotella litros e litros de kombucha. Debe de ter escubi para tirar, pero porque claro, isto é un despun. Para alguén que vende kombucha, isto é un problema. Porque te xuntas con cantidades enormes. E sei que hai unha empresa, non sei quen me dixera, supoño que seguirá existindo, que embotella kombucha con sabores e creo que era Noia. O sea, que se alguén está cerca, seguro que estarán encantados de darvos scooby, seguro, vamos. Pues non sei se haberá alguén que quera preguntar algo máis, pois pues que abra o micro esa o fai directamente. Estaba agora pensando, lembras aquela imaxe daquela chica que tiña unha granxa toda chea de bañeiras, sí. Aquelo era espectacular, eh? Claro, porque se ti, por exemplo, se ti tes espacio, podes facelo en piscinitas destas hinchables. Ten unha piscina hinchable, imaginadevos que pasaba. Que podes ter unha superficie de kombucha enorme. Enorme. A mí eso é o que máis envidia me dá, porque eu teño unha limitación de tamaño moi grande. E ademais, claro, se ti, o problema que tes con esas dimensións é que a fermentación foi que haxa burbullas centrais. Entón, ou a coides, ou sea, ou estás aí, e de vez en cando a superficie vas alisando, botando todo o gas que te aparezca no centro, por fora,
non te sae, non tes unha boa superficie, entón tes que estar cuidando, non vale vou dentro dun mes a ver como está, porque claro, fallas. Pero ese problema do tamaño grande. E podes facelo fora ou ten que estar dentro? Quero dicir, como que cubre o recipiente, podes telo fora, aínda que tarde máis tempo polo frío. Sí. Eu creo, Conchi, que alguén de bricolapso tivera no balcón. Sí. Crecera lento, pero crecera, sí. Sí. Bueno, que, y creo que ao final crecía moito. Si sí, podes telo fora sin problema. Mira, eu ao principio era super cuidadosa, que si a hervir a auga, que non metas cosas metálicas, porque te empezamos a decir, se metas algo metálico, morre, aguanta eso, esto. O sea, unha vez que arranca, é difícil que morra, eh? Moi complicado, moi, moi complicado. Vos garantizo que destro cultivo por anos, perfectamente, como que non lle chova encima. E sobre todo, a hora de cubrilo, tedes que cubrilo con algo que permite o paso do aire, ou sea, unha tela, ou xa vos digo, ou servilletas, ou camisetas bellas e tapar, porque senón, vamos, bichería de todo. E despois, cando poñades a secar, non o poñades na venta, porque unha vez o puse na venta e as gaivotas o paparon. Deberon de pensar que era así algo moi apetitoso. E dando bastante raro, porque había algúns que xa tiña con... que xa tiña, ou xa tiña os trucuitos metidos dentro, unha forma moi apetitosa, e como estaban moi gorditos, dixen, vou poñeros na ventá, e cando vexo que desapareceran, bueno, fun buscalos. Fun buscala, porque xa, imposible que se coman eso. E atopei un, atopei, no? O bichinho, dixen, por que é isto? Eso tiña forma de peixe e un aspecto así carnosito, e as gaivotas lles parece unha cosa deliciosa, pero non o comeron, ¿eh? Ao menos é comestible, igual frito, non sei, se me está ocurrindo igual facer aquí unha fritanga con isto. E eso, que hai que facer? Que hai que facer cousas bonitas. Que vos... A verdade que sí, eh? A verdade que sí, que os teus diseños son super chulos, a mí gustame moito. Pero non sei xa que vez o sábado vamos a estar así xuntas, xa podes traerme aí un recordo de cervo, non? Aí a Santiago. Queres un poquito de... Veña. Lévame un Scooby, anda, lévame un Scooby e prometo facer aí unha... Claro, me parece unha idea estupenda. O café, centro de dispersión de kombucha... Veña, eu propoño de facer un cultivo e logo reparto pola zona a ver se son capaz de facelo medrar aí en condición. E a noia, eu en canto teña a producción, logo repartimos por aí, porque Marga trae aí a parte principal e logo facemos un reparto pola zona. Sí. É increíble, pero vos aseguro que vai haber xente que o teña. Seguro. O sea, pensades que a xente o prepara e teña desto, eh? E agora creo que escuitei outro día que a Leti tamén bebe kombucha, o sea que que seguro que topade xente que había que investigar como facelo dende cero, non o sei. E que eu, por exemplo, mira, lembrame que cando buscaba un día fora a Coruña e vira unha máquina expendedora de kombucha. Tiña unha máquina expendedora de botellas, entre as botellas había pues, bebidas e tal, e había kombucha, e dixen, igual comprando unha desas de tela, non sei, botar de máis azúcar, e que porque ao final os lévedos e as baterias no líquido están. Non, o que pasa é que supoño que estará fervido, non sei. Non o sei. Estará pasteurizado. Mirade no foro, porque Elvira... Acaba de compartir a ligazón desta fábrica en Noia. Entonces, paga pena quedarse co nome e ir todos a pedir xa allí un pouco de kombucha de Scooby, ¿no? Chamase Meraki Fermens. Vamos a ver, aí teño a certeza de que vos teñen que compartir, seguro, porque son desecho. Seguro. E de aí de Noia para o mundo. Ahora todos aí en tropel. E dicen, pero que non sou aquí? Que todo o mundo está... E se facedes
E se facedes cousas, compartideas. Ai, sí, por favor, se fales a, si ves a noia e tedes oportunidade de ter eso unha kombucha, logo, por favor, compartide con nos, con Marga, que deixou antes a os seus nicks en Telegram e en Twitter. Sí, sí, compartide, porfi, compartide. Eu agora estaba pensando en meter leds direccionables, porque o que pasa é que é delicado metelo co alambre, non sei. Igual volvo outra vez a facer con flexible en lugar de con varilla, porque o flexible funciona moito máis fácil. Claro, además ten un problema isto, pero como axe unha avería, isto, adiós. Bueno, eu operei fixen algún operación e é totalmente isto, si, é totalmente ecolóxico. O enterras e se acaba é biodegradable, vamos, de como un papel. E eu creo que hasta escribir en el, o sea, como papel, porque é celulosa, ¿eh? Entón, chegar a facer un libro cos follas de fabricar o propio papel. Eu creo que igual tamén era unha boa idea. Nunca escribí encima. Hai moitas cousas que non fixen nunca, que teño que facer, ¿eh? O de escribir sobre o papel. Sobre a kombucha, porque se pode escribir papel. Pero se teño aquí algún finito, porque podes conseguir unha folla... Fino é precioso, ¿eh? Fino. Permanente, seguro. O con boli, porque é moi similar. Cando está moi fino, a ver, que vos enseño algún pendente. Os pendentes son o máis fino que... A ver, mira, este, a ver. Que se tamén está teñido. Vedes? Este... Estos son os pendentes. Isto é super, super fino, eh? A ver se encenden. Pois pues, non sei se teño... Estou fatal de baterías. Antes atopei unha que funcionaba. Non sei onde a deixei. Que además, como estou agora no instituto facendo cousas con LEDs, ando con as baterías estas... Non sei onde tiño a que estaba cargada, que usei antes. Que podíades ver aquí, a ver. O despendente. Oi, teño feito un árbol de Nadal. Non teño ninguna. Todas as baterías aí. Espera. Aí está. Vedes? E que estes son LEDs destos de que encenden e apagan. Vedes? Sí. E isto é super fino. Isto é... Pero... Non sei, bastante máis fino que, aparte escoítase, va a ver aquí, non? É papelito. E vos vou confesar unha cousa que é secreto. Pero estou facendo agora os dos tambores, as peles dos tambores, con isto, o sea, un tambor vegano. Porque o problema dos tambores, sabedes que levan a, bueno, o que parche, o que o parche é pel. Bueno, hai xente que o fai tamén sintético, eh? Pero se facer estou probando agora facer o parche de tambores con kombucha, pero aínda está un pouco verde. Parece que está funcionando, ten un sonido interesante e por eso aí é cando decía eu que na cerámica tensa moito e queda super amarrado, porque o problema dos tambores é como as pandeiretas, que tens que facer aí un facer un bordo, tirar, sempre que con mucha colocas e xa te quedaría perfectamente. Por iso tamén sei que se amollas non pasa nada, porque teño mollado, pues, que non te quede ben colocado, humedeces e volves outra vez a forma. E rinchas. Que? A pandeireta se rinchará. Sí, sí. Vincha, vincha, seguro. Non sei se ir a buscalo. Como se que teño un pouco lonxe. Pero sí, sona moi ben. Sona moi ben. Cando xa o teña un pouco máis madurado, porque eso xa é casi de negocio. Modelo de negocio. Sobre todo porque, claro, moita xente que o de os coiros pues, non o leva un pouco, non o leva moi ben e facer algo así...
vegano e interesante. Mira, en Noia, que é a cuna do coiro, se ides a, por certo, se ides a Noia por kombucha, é de decervos que hai uns sitios de curtido de pel impresionantes, non sei, pero unha pasada. Non sei se serán visitables ou non, pero hai moitos anos fora. Ves, pode sair coiro vegano e coiro no vegano. Entón, por aí van un pouco os tiros tamén no textil, de conseguir un coiro vegano. Pero bueno, eso xa é outro cantar. Eu creo que tirar polas PCBs, polos troquetos electrónicos integrados aí, eu creo que a pesar de que sei que na última diapositiva este chaval que pretende que lle crezca aí, o que fai é colocar o circuito e esperar a que a kombucha crezca polo medio. Eso non vai dar moito futuro, porque eso é un superácido e eso te destroza toda a circuitería, eso non vai funcionar. Pero igual outras cousas que non señan así, eu intentaría igual o que decía a compañeira de se collía forma, pois igual a forma non, pero deixar que medre e meter algo e que siga medrando, o sea, insertar dentro da durante o crecemento do Scooby, meter algo e que crezca e que vaya medrando a capa sobre eso, non sei, tamén se me ocorre eso. Se me ocorren demasiadas cousas. Non necesito que se me ocorran tantas. E con impresión 3D xa nin vos conto. Al de cousas que tendes o de facer, e que xa de as estrelas da Navidad, a kombucha en forma de estrela, con un molde, aí medrando, poñéndolle un led. Incluso eu creo que o led hasta podería medrar dentro. Creo que eso sí que vai funcionar. Non me dá tempo. Canto novembro, buf. E que o problema eso é que tamén te axuda a crear ritmos. Ese, eu, cando me preguntan isto, digo, isto é o que crezca. O sea, ti non podes marcar cando empezo ou cando remato. Vai a ser é un ritmo de crecemento diferente. O sea, non é quero ese o teño. É moi boa paciencia. Claro, pero ir mirando, é que moi chulo porque vas vendo. Levantas o pañito e vas vendo como vas medrando. O sea, xa lle mandarei a Conchi como vai este que preparei aquí. Vamos facendo fotos. E eso. Sí, podes facer aí un este emoción no outro. De cámara rápida. Eso. Pois non sei, estamos a en tempo, porque quería terminar un pouquiño antes. Perdón. Non sei se haberá algunha outra pregunta máis. A verdade é que é tan interesante todo o que contas, Margas, que estaríamos aquí toda a tarde escoitando as túas aventuras, que son moitas e moi boas. É que son moitas, pero cortas. Quero dizer que sí que fago moitas cousas. A mí, o sea, poderemos, e o que vos decía, intentar facer cousas chulas. De todo o que vos propoñen, chulas. Porque é un rollo, eu creo que sempre se sorprenden cando ven que algo pode ser máis bonito do que te plantexas sempre, non? Pasounos un pouco que outro curso que fixen con Concho de levitador, de facer un levitador bonito, que non teñen por que ser o levitador, sí. Claro, facer un levitador bonito, facer un, non sei, todo. Eu teño, que sei, cando fago con bolitas de ping pong ou cousas que hai outras formas de facelo. E sempre nos vamos aí ao técnico e olvidamos moitas veces a parte artística, que é super importante. Porque ao final a técnica acaba uniformizando e a parte artística pues, nos dá un pouco máis de ideas e de cousas diferentes, ¿no? Pois eu penso que plantaches unha boa semente, que a creatividade dos participantes vai a ser moi importante, e que agarto que compartan eso, todas as experiencias, e tamén os fracasos, non? Porque son importantes, como ti decías, en experimentar e ver como morre o bicho e logo tentar outra vez revivilo e agardar e seguir adiante. Non sei se non tedes así algunha outra pregunta máis.
¿no? Seguro que se intenta desfacelo, vos van a xurder dúbidas, seguro, e preguntade o que queirades. Porque eu, de verdade, a mí, eu sei, a primeira vez que o fixen é que non sabía ni por onde empezar. Todo me parece unha complicación, e ao final son pequenas cousas que te complicas a vida, entón, bueno, tendes aí o meu contacto e eu estou encantada de colaborar e des do que necesiteres. Te levas a Santiago. Levo. Bueno, eu coido moi ben. Sí. Xa empezaba, pero xa. Hai aquí algún ansioso e ansiosa, ves? Aí está ben. Comparto o que é a portada da nosa actividade, porque o próximo día, que seguimos en Tecnoloxía Creación Maker, imos ter unha festa moi boa. Deixo de pista para deixades aí pensar sobre esta persoa que aparece aquí na foto, porque, xa vos digo, vai ter detrás unha cousa que vos vai gustar tamén. Moitísimas grazas a todos, en especial a Marga, por estos aprendizaxes tan importantes, non, que facemos aquí contigo. Quedamos en contacto para seguir explorando este mundo do Scooby da Concha. Vémonos moi pronto. Graciñas a todos. Dico, chao. Vémonos. Hasta luego. Chao. Chao.